Fixemos excursións, era o que máis. Tratabas tamén de facer algún curso, que facemos, un de iniciación e de perfeccionamento de galego, pero sobre todo excursións, porque non chegábamos para cursos, non chegábamos a ter un número suficiente para as subvencións que daba. Despois facemos a festa das mulleres para reunirnos mulleres, homes e de todo tipo. E o magosto, para seguir así a tradición popular do magosto, e tamén xuntarnos, tamén era para digamos que significar un pouco o papel da muller, que sempre foi importante, pero, quedaba máis na casa. E así, salir todos, non só os homes. Eu penso que sí, Hoy en día penso que estamos máis ou menos ao mesmo nivel. A ver, eu estuve estudiando fora, pero levo 27 anos outra vez aquí, traballando e vivindo. No, aquí estuve sempre aquí na casa, traballando. E despois traballei del 64 al 66, traballei desde a Retonta, que hai aí arriba, hasta un puente del Boadil. Fixeron esa carretera. Foi os 2 anos que traballei. 2 anos que traballei na carretera. Pois digo, isto non é para min. E digo, eu teño que marchar daqui. E entonces, había uns vecios, vecios eran dun pueblo de aí, que estaban en Suiza, e dixo, buscaime un contrato, que eu quero ir para algo. E buscaronme un contrato, e tuve que marchar, e cheguei ali el día de Nochebuena, un día bueno, Foi no 69, E, como eu nunca salira aquí da casa, sabes? Entón, xa pasar daqui, coller el tren, aí en Lugo non se me olvida, chegar a Irún, esperar 8 horas polo outro tren, que iba a Zuri. Había que pasar reconocimiento. Eran francés. Digo, eu non sei como puiden chegar ali daquela, porque aquela non levabas a escuelas, non é como hoy que a xente está preparada, pero daquela era duro a vida.